sabe de onde, o seu arismo enche no corazón. Estou seguro de que a nosa casa sabemos de la casa se el se vai. E que... Se o seu destino é que viva, vivirá anos e anos. Pero polo que os libros din, paréceme... Ai, santo ceo, que... Ben claro, din. Humor bilioso ou parálise agitadora. Arrepiado ou pinga. Todo un bezo mesmo. Díxanos en paz cos libros, home, con tanta cousa, non faz máis que amolar. O que queremos que nos digas é o que se pode facer. Pois sí, o enfermo necesita o máis escrupuloso cuidado. Iso xa sabemos, pero dime que facemos. Sancho dice que de ningún xeito debe sair de casa. Pobre criatura, telo cerrado todo o día, iso é demasiado. Pois non hai outro remedio. Este sol do outono, esta humidade pode facerlle moito dano. Porque, como digo os libros, en afogos, en desmayo, en tremor nervioso, en ictericia e en ollo de chumbo, Home, por Deus, déixanos en paz cos libros. Entón, non queda outro remedio que encerrar o pobriño? Non se pode facer outra cousa? non, vento e sol... Pero a ti nos importa nos agora isto que louco. Dicimos de parvada, ponto. O que ti dis é moi duro para a pobre criaturiña. Ademais, elo leva todo con esa paciencia. Le fai canto se decir. Párteseme a alma ver a súa cariña cando está tomando ese medicamento. Pois cantos máis hacenos faga, mellor. Xa di o sabio que a gana. Medicamentos e vos consellos. O que menos gusta é o que mellor sei. Sí, e voume correndo, que teño moito que facer. Vaya, aí estás ti, bella maldita. Non teñas cuidado, home, que non che vou trabar. Sí, pero sempre estás enchendo de vento a cabeza, criatura. Pero ti non é un neno, nin tes nenos na tua casa. Que máis te dá? É que agora teño un neno. Un neno, de verdade? E que pasou? Ti recordarás que a miña muller sempre estaba co capricho de que recibésemos un neno. Pois sí, pero iso é moi bello. E ademais, a ti non te facía nin chisto de graza. Tes razón. Ti non sabes o que me custou xuntar ese diñeiriño e que o fillo do outro meterse polas portas a tirar o que eu, con tanto suor, había forrado, non podía aturalo. Pero este raparigo meteuse no corazón de xeito tan raro. E agora vaise todo nese neno. E tan contentos de que se vaya. O diñeiro antes era como un bicho para mí. Gañaba para a varita. Pero agora, como sei que para este neno quero tanto, gaño con alegría. E de onde saiu ese neno? Este é un home que man dereita a miña muller. A súa nai morreu pouco despois de nacer e non hai moito que eu tamén se fai. Máis bocado, así fagolle máis O falta. médico di que non é parte sano o seu corpiño e que non ten esperanzas de que viva. O único que se pode facer é guardalo deste vento de outono e deste sol. Pero ni iso diante, cuidado coa tua teima, ven por aí, ocultanos por raparigos. E dalle, con que tan malo son os sol e vento do outono, Pois eu, amigo, sei facer que os nenos ten que tiños nas súas casas. Esta tarde, cando termine de traballar, pero iso vai co teu neno. Oxalá fose un esquío. Ia xogar máis, tío, porque non me deixas ir onde eu queira. Porque o médico di que non é bo para ti, fillo. E como sabe el, di. Que cousas tes, como non a sabelo, que non libros tan cortos que ler? E nos libros como todo. Claro, non sabes que pon. Eu que sei, como non leo libros. Pois para que saibas, os homes sabios son como a ti, nunca saen da casa. De verdade? Nunca. Nunca. Desde que se erguen ata que peritan, están todo o día a vigilar os libros. E non teñen tempo, ni es queda ollos para outra cousa. Cando tú serás grande, serás sabio. E a xente que pase quedará brallada e dirá: o que sabes, arde nun candil. Non, tío, polos teus queridos pés. Eu non quero ser sabio. Non quero, non quero. Pois mía, o que daría eu por ser sabio. A mí gustaríame máis ir a moitos sitios e ver todo o que hai que ver. Parvo, ver, e que queres ver? Que é iso que ten tanto que ver? Mira esa montaña que se divisa unha fiesta. Ás veces dame unhas ganas de pasar correndo por riba dela. Es bobo, ti crees que non hai máis que subir a punta da montaña? E logo que, imos ver. Ti estás tolo, fillo. Non comprendes ti que esa montaña se está aí de pé como para escapar algo? Se podésemos ir máis aló, para cá morir tanto petróleo. A conto de que faría unha cousa tan grande? Ti crees, tío, que a puseron aí para que ninguén pase? Pois a mí pareceme que este, como a cena non pode falar, erga as súas mans a
que pensar que nesas parvadas teñen que estar tan tolos como a ti. Pois soe, eu entón coñecín a uns que tratan tolo como a mí. Bachoa, de verdade, quen? Levaba un paveo a un ombreiro, cunha lea na punta. Tiña un carrillo nas mans e levaba postas unhas botas máis bellas e a camiño dos montes, por aquel prado que está ali. Eu gritei, por onde vas? E el dixo, que sei eu, non sei, a calquera parte. E preguntei, por que te vas? El respondeu, vou buscar traballo. Tío, dito, ti non tens que buscar traballo? Claro que sí, hai moita xente que busca traballo por aí. Que gusto! Pois eu tamén quero ir por aí a buscar cousas que facer. Pon que non atopes nada, entón, Iso sí que me gustaría, pois entón iría máis lonxe aínda. Tío, eu quedei moito tempo ollando aquel home que se ía, a modiño, coas súas botas verdes. Cando chegou a na figueira, pasa por debaixo, no regato pasa por debaixo da figueira, puxo a lavar os pous. Logo, sacou da súa lea unha pouca de farinha de grano, botou en xorro de auga e comemos. Despois, cargou a súa lea, cargou outra vez o ombreiro, arremangou o falcón a coxeollo e puxo a contar os canos. Xa lle dixen eu a cita que me ten que deixar ir a regato a comer a miña farinha de grano, como a él. e que che iso a ti? Díxome, ponte bo, entón levarei ao regato. E eu, cando me vou por bo, Xa pronto, vida miña. entón, cando estexa bo, ireime, verdade? De que desvío, miña. Non sei, irme andando. Pasarei moito regato, meténdome na auga. Toda a xente estará dormida, coas portas pechadas, porque verás a moita calor. Eu seguirei andando, buscarei traballo longe, moi longe, máis longe cada vez. Está ben, pero creo que primeiro debes procurar poñerte bo. Despois, Entón, xa non vas ti querer que eu sexa sabio, verdade, tío? é que te gustaría ser a ti, como os veo. Agora non o teño pensado, pero decidiría logo. Está ben, pero mira, non quero que chames a ningún descoñecido, ni que te poñas a falar de todo o que pasa. Mas a min gustaría tanto para con eles. Se te levase, Non, ninguén me leva nunca. Todo o mundo quere que me quede sempre aquí. teño que ir traballar, fillo. Verdade que non sei ya? Non sairei, pero déixame quedar neste cuarto que dá camiño. Queiciños, queiciños, ricos queiciños. Queiciños, queiciños, ricos queiciños. A los queiciños? Oi, a los queiciños. Toma, Manuel, eres comprando un queiciño. Como non vou comprar se non teño diñeiro? Entón, no para que me chamas. Vaya sin que le perder o tempo. Se eu poder, iríame contigo. Comigo? Que dis? Si, entro unha tristeza cando leio que agora na noche, na volta do camiño, E ti, fillo, que me pasa? o médico non quere que saia. E aquí onde me ves, estou sentado todo o día. Mal bocado que queres. Non sei, como non son sabio, non sei o que teño. Pero, di que leiteira, di que onde es? Na miña aldea. Da túa aldea? Está ben a ser aquí a túa aldea? A miña aldea faz 2 días antes, ao pé dos montes de Pamplona. Os montes de Pachimura de Seches? Por Dios, Sandy? Sí, eu creo que vi unha vez a túa aldea, pero non sei cando foi. Eu viches ti a miña aldea. Digo que se pontes de Palmura. Non, eu non fui, pero parece que vi unha vez a túa aldea. A túa aldea está debaixo dunhas árbores moi grandes, moi bellas que hai ali, non? Son un camiño colorado, non? Sí, antes está. E na ladeira está o gando facendo. Que maravilloso, gando pastel. Iso é verdade. E as mulleres, vestidas cos seus seres gras, van, enchen os cántaros do río e logo volven con eles na cabeza. Pois sí, as mulleres da miña aldea de Teiro van todas a auga ao río. Pero non creas ti que todas teñen a calidad de comida. Pois si, non hai dúda. Sempre está unha vez na aldea de Teiro. Dígoche, leiteira, que non estive nunca ali, pero o primeiro día que me deixo me dijo sair, vasme levar a túa aldea? Sí. Me vas a tirar a pregoar os quinxiños, a poñerme baratinas sombreiros como aquí, e a andar por ese camiño cando tan longo? Era che boa, para que queres ti saber o meu pregón? Sí, gústame tanto este, e non che podo explicar o que me pasa. Cando te ollo, non vas do
veciños de aldeas leiteiros, o peedos, montes de palmura, xunto ríos sangue, queixiños, vos queixiños, ao amanecer, as mulleres poñen en fila as vacas debaixo das árboles, e logo mósenas, pola tarde, fan queixiños co leite, queixiños, ricos queixiños. E xa están ali os gardas. Agora, veñen para baixo. Gardas, olvide, pide para venirse comigo. Pero que escándalo é este? É que non tes medo. Eu? Por que vos vou ter medo? Porque te levemos preso. E onde me levaríades ti? Moi lonxe, máis a lo deses montes. Paréceme que a onde temos levar é a súa vez. O rei? Sí, levareme queredes, pero o médico non me deixa sair. Nunca pode levarme ninguén. Todo o santo día teño que estar aquí sentado. O médico non se deixa, verdade? Pobriño, sí que está desconocido. Que olleira de negras que es. Como se salgan as veas dos mancos de caliente? Queredes tocar o gol, gardas? Despois, quen é o tempo? Que raro. Uns din que o tempo non veu, e outros que o tempo pasou. Pero eu estou seguro de que se tocades o gol, será o tempo. Non, home, non podemos tocar o gol senón cando é tempo. Sí, e como me gusta oír o gol. Cando ao mediodía, o meu tío vai ao traballo, a miña tita dorme lendo o seu ramallar e o can. Bótase a sombra da parede, e entón o vosso gol soa don, dicide, gardas, por que tocades o vosso gol? Tocámoslo para que todo o mundo sepa que o tempo sempre está andando, que nunca para. E a onde? A caldea vai o tempo, di. Pois, a esa aldea que te digo. Entón será que ninguén estivo ali nunca. Como me gustaría ir a min co tempo, a ese país que ninguén vive. Todos temos que ir algún día. Eu tamén, Sí, sí tamén. pero como o médico non me deixa sair, Quizás el mesmo te leva algún día da tua mano. non o fará, estou seguro. Ti non o coñeces, se o dices, non te meterme aquí en pecado. Pero hai máis grande que a él, que ven e abrenos a porta. Pois que veña xa por min ese gran médico, e que me saque de aquí, que xa non podo máis. Non debería que queréis o fillo. Está ben, non o digo. Aquí estarei onde me puxeron e non me moverei nin un pouquinho. Pero cando tocades o gol, dame unha cousa, di, garda. Que queres? Que aí nesa casa está do outro lado do camiño, que ten arriba voando unha bandeira. Entre sae máis xente, É o correo novo. o correo novo. E de quen é? Pois, de que han de ser? Do rei? Do rei? E veñen cartas do rei aquí ao seu correo novo? Está claro, podíamos empezar de unha carta para ti. Para mí, teu aí nace un neno. Pero rei, tamén escribe cartillas do rei. Que ben! E cando recibireu a miña carta, di? Como sabes ti, garda? Serán para que a por toda a tua fiestra o teu correo novo. E que me vai traer a carta do meu rei cando me escriba? O rei ten moitos carteles. Ti non os ves como corren por aí, con círculos do lado do rei. E onde van, di? Pois a todas partes. Que ben! Pois eu quero ser carteiro do rei cando sexa grande. Carteiro, pero que sabes o que dis? Que paga sol ou que chova. Aos ricos e aos pobres, de porta en porta, cartas e máis cartas. Sempre, sempre, sempre. Has creer ti que iso non é un traballo. Xa o creo que é, e como me gustaría. Pero de que os rides? Se xa sei eu que vos tamén tedes moito traballo. Cando ao mediodía fai tanta calor que non se oe nada, o vosso bon